Unha nova marcha percorreu as rúas de Ribeira co obxectivo de que non se esqueza a situación que está vivindo este colectivo. A obriga de presentar a declaración do IRPF dos últimos anos con carácter retroactivo, o pago dos intereses de demora e as diferenzas fiscais cos traballadores que tributaron en España son, segundo denuncia a Plataforma de Migrantes Retornados, un abuso contra os máis débiles. Cos ánimos moi caldeados, posto que a pesar do paso do tempo o conflito segue moi vivo, os pensionistas acusan ao Goberno central de roubarlles o ganado durante moitos anos de esforzo. Somos pensionistas retornados que vimos con unha capacidade suíza e máis pensionistas retornados que nos están roubando aquí en España. Estivemos traballando durante 40 anos no estranxeiro, en Suíza e en Alemania, e agora nós non somos nin defraudadores, nin terroristas, nin corruptos, nin ladróns, nin mafiosos, como é o presidente ese que temos, tanto uns como os outros, nin traficamos con droga, somos simplemente pensionistas retornados, que pasamos a nosa vida separado dos fillos e da muller durante 30 anos. E agora veñen aquí e están-nos saqueando, a todos, están-nos saqueando os pensionistas, que se queren roubar, que vayan roubar, que vayan eles roubar, que levan os cartos para os paraísos fiscales deles, porque os mafiosos eses. A pesar de que o tempo pasa e os anos pesan, a intención da plataforma é seguir manifestándose todos os últimos mércores de cada mes ata conseguir un trato fiscal xusto e non discriminatorio.